O Concello de Boiro vén de aprobar a redacción dun plan de mobilidade urbana sostible. O documento permitirá a identificación das principais necesidades existentes e así poder planificar e coordinar as actuacións que van favorecer a mobilidade e a accesibilidade en todo o termo municipal, entre as que se atopan tamén o aumento dos quilómetros do carril bici. Aínda que non é un plan que sea obligatorio, si é verdade que nos sirve de estrategia agora das obras de accesibilidade e de mobilidade no Concello, e tamén é un plan moi importante a hora de acceder a fondos europeos porque dan puntuación, non? Con este plan o que vamos a, como dicía antes, é permitir a identificación das necesidades existentes e planificar e coordinar aquelas actuacións que van a favorecer a mobilidade e a accesibilidade do municipio, non? O estudo para o plan levarase a cabo en distintas fases. A primeira delas será a análise dos datos, polo que se instalarán medidores de capacidade en distintas estradas do Concello e así poder cuantificar o número de vehículos e a súa tipoloxía. Ademais, tamén se farán enquisas entre a poboación. Vaise executar en varias fases. Unha primeira delas vai ser a toma de datos, de mostras e de análisis, e para ello se van a instalar medidores de capacidade nas distintas estradas do noso termo municipal, non? Con eso vamos a cuantificar o número de vehículos que entran e salen do municipio e que circulan polas nosas vías e tamén a súa tipoloxía, non? Tamén se van a realizar enquisas á población, aos centros de viaxeiros, aos centros de ensino e tamén ás grandes empresas e o sector empresarial. Unha vez realizado o traballo de campo, o documento resultante deberá ser levado a pleno para a súa aprobación por parte da Corporación Municipal.